anuncio? Que bonitos eran os anuncios de antes. Este é do ano 1970. Moi bonito, sí, pero nós a que vimos é a presentar a seguinte actuación. Que corresponde ao alumnado de primeiro. Vainos interpretar un baile de signos. Que leva por título Quérote máis. Teño soños de colores, cando non podo dormir. Sigo esperto toda a noite e non deixo de bulir. Dando voltas no meu leito, teño gañas de voar. Sai meu corazón do peito, sei que a poderás toupar. Cando faz teimoso fino, a limpar no teu os pés. O botamos a turuxos antes de que pase o tren. Cando chego a pulseira feita con mil alegrins. Miro Dios os de cote pra poderche así dicir. Quérote máis, quérote máis, que a tortilla de patacas con xamón. Quérote máis, quérote máis, cada vez que me la deixo o corazón. Un sorriso e nos ollos un candil que ninguén pode apagar. Cando corre xunto a mí, o meu corpo tremendeiro, tremen pernas, tremen mans. Sai meu corazón do peito, sei que a poderás toupar. Quérote máis, quérote máis, que a tortilla de patacas con xamón.